Era unha vez o home. Os primeiros imperios. 2000 anos antes da nosa era. Abandonaramos Mesopotamia polo val do Nilo. Volvamos rapidamente atrás para ver o que ocorreu ali. Sí, o de sempre. As cidades parapetáronse detrás das murallas. Iso non impediu as migracións crecentes dos povos que chamaremos indoeuropeos, a falta de poder situalos mellor, e que virían barrer o Oriente e a Europa Central. Agora o rei de Babilonia, Hammurabi, dominaba Mesopotamia e ditaba as súas leis. Como podemos comprobar, o deus Sol, Shamash, transmite a Hammurabi de maneira persoal o primeiro código do mundo civilizado. Estamos no ano 1750 antes da nosa era. Cando un home maldiga a outro sen razón, será condenado a morte. Existen 3 clases de homes. O escravo, o mesquiño, en fin, o home. Se un home ten débedas, pode deixar a muller como indemnización, pero só durante 3 anos. A ama de casa neglixente será botada ao río. Se un home mira a muller do outro home, será ela mesma quen se teña que botar ao río. Se unha muller é sorprendida en acto de adulterio, será atada xunto co amante e os dous serán botados ao río. Conducidos por Abraham, os hebreos abandonaron Ur e dirixíronse a Canaán. Os arqueiros de Micenas van invadir Creta porque a civilización os irrita. Exipto resplandeceu con Ramsés II. O faraón inaugurou os comunicados de guerra presentando como unha gran vitoria o medio fracaso de Cádiz. Os hebreos abandonaron pronto Exipto e levaron coas súas vicisitudes a grande idea dun Deus único. $1200 anos antes da nosa era, os dorios impoñíanse grazas á súa espada. Os asirios curtíronse a forza de conter os seus ataques. 1100 anos antes da nosa era, Tiros, Sidón e Biblos eran as capitais da prosperidade de Fenicia. A habilidade dos mercaderes impuxo mesmo en Occidente os seus intereses e o seu alfabeto, o noso. O pobo asirio madurou. Asur dominaba o Oriente Medio. Sargón, Senaqueribe e Asurbanipal espallaban o terror. Acabado a pique xa de morrer, Asurbanipal o sanguinario dixo: non fixen máis que o ben aos ollos de Deus e dos homes. O ben, ollos arrincados, montes de cabezas cortadas, xente esfolada viva. Unha ladaíña monótona. 612 anos antes da nosa era. Os medos e os babilonios aliáronse. Baixo o mando dun xefe moi novo, Nabucodonosor, asaltaron as murallas de Nínive. ¡Atácannos! ¡Alerta! ¡Atácannos! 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 Yahvé fará de Nínive unha terra árida como o deserto, dixera o profeta. Nabucodonosor fixo reconstruir Babilonia e converteuna na cidade máis próspera e destacada da súa época.
Vide aquí, achegádevos. Admirade os meus fermosos vitrificados. Achegádevos. E que baratos os vendo. Nesta cidade de abundancia predicaba Zaratustra. Pero que non ia escoitar no medio da opulencia? Só é xusto e bo, dicía Zaratustra, o home que non lles fai aos demais o que xulga que non lle convén a si mesmo. Pero que non ia escoitar? O home dispón de libre albedrío. Pode elixir entre o ben e o mal, dicía Zaratustra. Pero ninguén o quería escoitar. Confucio sí que o escoitaría un día. E Xesús? Ciro, o mozo príncipe persa, foi educado na escola de Zaratustra. E cando se apoderou do trono do estúpido de seu curmán, o rei Medo Astiaxes, aplicou a sabedoría dos seus principios. Ai, meu curmán, canto sinto. Non te mancarías, verdade? Pero, non. Que fago? Prendo xa. Prendo xa a pira, señor. Non podería aturar este espectáculo. Facer do inimigo un amigo, predicaba Zaratustra. Ai, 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 ai. A Nabucodonosor sucedeu no Nabónid, cuxo fillo, Baltasar, foi moi detestado polo pobo. ¡Abride! Oh. ¡Abride paso! Que pasa? Baltasar morreu. Seu pai, Nabónid, deixa a cidade despois de ser nomeado gobernador dunha provincia afastada. Con Babilonia conquistada, a Mesopotamia inteira uniuse ao imperio de Ciro. Os xudeus liberados puideron volver a Xerusalén e erguer outra vez o seu templo destruído. Ciro devolveulles solemnemente todo o que lles quedaba dos tesouros que lles roubara Nabucodonosor. Os hebreos, a quen lles falaba no nome de Yahvé, creeron ver nel un Mesías. Por primeira vez na historia, as cidades ocupadas non eran saqueadas nin masacradas, e un vencedor mostrábase clemente. Por primeira vez, creouse un imperio universal. Un usurpador, o mago Esmerdis, apoderouse do trono de Persia. 7 príncipes novos decidiron acabar con el. Os conspiradores acordaron que aquel a quen lle rinche primeiro o cabalo será o escollido. Velaí chega Darío. Ai, animal do demo! Acordouche rinchar agora! Este é Darío I. Pero as revoltas xurdiron por todo o país e Darío combateunas con a enerxía. Voulles demostrar quen son eu. Vanse acordar. Pero que agardades proses na quizara? O ataque! O ataque! O ataque! Que estades agardando?
O ataque! Seguídeme! Xa vou, xefe, xa vou, xa vou. Oi, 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 oi. Ai. Non pensaredes que vos teño medo, ou... Ai. Este cabalo está esgotado. Levo á corte e encárgate del. É meu, é meu. Papá, mira, Pedriño, non me deixa montar a cabalo. Arre, arre. Amo, agárrate. Que? Vende contado, acaba de chegar unha visita importante. Moi ben. Desculpe. Nada. Pero ¿qué pasa? Estoy fedello. Oh. Cedros do Líbano, teca da India, ouro de Sardis, lapislázuli de Samarcanda, turquesa de Jorasán, prata e chumbo de Egipto, marfil de Etiopía e da India, columnas de pedra de Cariai, escultores de Iona, ouribes de Libia, albanéis de Babilonia, decoradores. Darío o Grande vai facer construir en Persépolis o Palacio das Maravillas. O grande emperador posuía 20 reinos e o seu esplendor non se igualou nunca na historia dos homes. Vide escape. Os impostos aumentan. Fixádevos. Camiño de Pasargada, a capital, van 500 mozos de Babilonia destinados a ser eunucos. Con eles, 400 machos e 100.000 reses de lá. Hola. Oi! Ti! O teu fillo está feito un xinete. Parece que naceu en riba dun cabalo. Arre, cabaliño. Arre, arre. Ai, arre, cabalo, arre. Bravo. O noso amigo explica as razóns da súa visita. Un príncipe destronado ao mando dunha banda de malfeitores anda pola rexión. O rei mandoume vir para velar pola túa seguridade. Téñome que instalar inmediatamente coas miñas tropas na fortaleza do lado. Desa maneira, se me precisa, xa sabes onde estou. Que é o que máis che gusta? Isto. Ben. Grazas. Agárrate forte, se caes podes te mancar. Señor,
Unha banda de ladróns asaltou a caravana dos comerciantes. Quixámolos defender, pero os bandidos eran moi numerosos. Todos os nosos compañeiros morreron. Ei, mirade. Aí os veñen. Ai, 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 ui, ui, ai, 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 oh, ai, ui, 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 ai, ui, ui, ai, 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 oh, ai, oh. Xefe, teño unha idea. Por que non lles prendemos lume ás cortes, roubámoslle os cabalos e marchamos como se tal cousa, Vale. Vamos, arre, vamos. Arre, arre! Que non fuxan! Ai! Ai! Corre, corre moito, corre, veña, arre. Ui, ai, ai, ai! Agárdame, xefe, agárdame, agarda. Ai, Deus, onde se metería Pedriño? Aí o está. El ven co meu cabalo. Sí, é o teu fillo, é cuspidiño a ti. Ai, meu amigo querido. Xa vexo que algo non marcha ben. Trátase do meu fillo Pedriño, está moi enfermo, penso que vai morrer. Morrer? Que vai morrer, oh? E logo a miña ciencia non serve para nada. Con estas plantas... Non, esta non. Esta sí. Vamos facer un cocemento e... Ten que beber isto. A reconstrucción está case terminada. E vas marchar? E se volven os bandidos, como te podo avisar? Non sei. Vouche dicir eu o que tes que facer. Vas empezar por prender un lume. Despois faste cun obxecto como este. Vedes, non é nada difícil. Non hai máis que imitarme a min. E se un día os bandidos vos volven a atacar, atende ben, ves? Fa sinais de fume, comprimindo as lapas. O vixía verá os sinais dende a atalaya e dará a alarma. Para que son todos estes materiais, mestre? Agarda, vouche amosar. Son para construir a capital nova, Persépolis. Ves? Unha cidade tan grande cabe nun debuxo tan pequeno? Estes debuxos son só planos, rapaz. Mira, isto é un cuadrante solar. Permítenos calcular a hora do día en función da altura do sol. Un momento. Non entendo moi ben o que dis, mestre. Pola mañá a sombra está aquí, a mediodía aquí, e pola tarde está... Mestre, o rei quérete ver. Ai, nunca se pode estar tranquilo. Xa te explicarei despois, pequecho. Como pasa o tempo. Bos días, Pedriño.
Un día, cheo de oír dicir ao seu servidor a quen el mesmo lle ordenara que lle repetisen cada comida: lémbrate de Atenas. Darío decidiu invadir Grecia como castigo por apoiar as revoltas contra a súa autoridade. Unha vez máis, David enfrontouse a Goliat. A Darío sucedeu nos Xerxes, a Xerxes, Artaxerxes. Despois da batalla de Maratón viñeron as Termópilas, Salamina, e despois por esgotamento faise a paz. Un século máis tarde, un conquistador novo dispúxose a conquistar Persia. É Alexandro Grande, non borres nada, non destrúas nada, di a inscripción da tumba de Darío. ...334 anos antes da nosa era, Vitoria de Gránico. 333, Vitoria de Isos. E cando o acceso a Persia estaba libre, Alexandre deliberadamente volveulle as costas. Asediou Tiro, Gaza e despois encamiñouse cara a Exipto. Cando lle preguntaron, Alexandre respondeu que tiña que ir render homenaxe a seu pai. Críase de verdade descendente do deus Amón, como súa nai non se cansou de repetirlle. Extraño, inquietante, Alexandre. Ano 331, Vitoria de Arbelas. Darío III caeu derrotado unha vez máis e agora sen remisión. Babilonia abriulle as súas portas a Alexandre e o pobo aclamouno como fixera antes con Darío o Grande. Ofrecéronselle ao mozo conquistador alfombras maravillosas, tapices fermosos, xoias ricamente traballadas. Un astrólogo explicoulle: a posición dos astros está calculada con exactitude. Alexandre estaba abraiado. Un pai intelixente e fermoso pero violento, bebedor, de paixóns fulminantes e terribles. Unha nai mitómana sacerdotisa de algún rito escuro, humillando a cada momento ao seu real esposo, negándolle a paternidade dese fillo que ela volvera contra el, dicíndolle que fora concibido polos deuses. Podía Alexandre ser distinto a ese príncipe impetuoso, dominado por todos os excesos? Parecida, quizáis, genial. Sí, extraño, inquietante, Alexandre. Non, ti non és un deus. Os deuses triunfan sós e non é o teu caso, porque ti debe o teu esplendor á axuda dos macedonios. ¡Ousado! En 10 anos de campañas, estes homes percorreron 20.000 kilómetros. É demasiado. Quero que os meus exércitos volvan inmediatamente á loita. De volta a Babilonia, esgotado e sen dúbida atacado pola malaria, Alexandre morre. Acababa de cumprir 33 anos. Realizara o seu soño: unir Grecia e Persia, o vello Oriente e a Europa inestable. Sobre este forcexeo da civilización, pronto se fundaría o Imperio de Roma.